tal? Señoras e señores, son as 6:30 da tarde. Como cada tarde estamos cociñando en directo na Televisión de Galicia. Como cada tarde estamos no A Voltas co Prato. Eu sei que son moi pesado co tema, pero teño que ser así, é o que hai. Ainda non nos seguiren nas redes sociais, pois mal feito. Moi mal. Isto é un erro garrafal. Hai erros moi grandes na vida e non seguir o A Voltas co Prato. Así que seguídenos, por favor, porque aí temos penduradas todas as receitas en @avoltascoprato que fan dúas persoas que digamos que son bastante maravillosas. Así que pasen, por favor, Xulia e Begoña, un aplauso para eles. Bastante. Que é eso de bastante? Bastante. Madre mía. Bastante. Bastante. Depende un pouco do día, do ano, depende un pouco da, que sei, da lúa. Xa te trancaches na mitad. Da lúa. Quen me iba a trancar, home? Está cala, quen me iba a trancar? Ainda non empezamos. No, o peor de todo é que dá igual que me atranca ou non, porque, total, vos a chapa non me dades. É que non, non. É que non a mereces, Inda. É por que non? Pero non pasou un día. Non hai un día que non... Iso é mentira, completamente. Hai que traballala. Hai que traballar. Pouca cousa. Pouco, Pouco. Bueno, estamos contentos hoxe porque temos por aquí tamén a un mini convidado, non? Sí. Sí. Quen está aquí con Meu nós? fillo, Está por Artai. aquí Artai, o fillo de Begoña, o pobre, dando un pouco, eu creo que está un pouco motivado co programa, non sei eu, que tal estará? Ti como ves? Vai, non pasa Ben, bueno, de maravilla. Está contento, sí. Mira aí, mira Artai, vale. Un aplauso para Artai, un aplauso para Artai. Po falador que é, e po moito que se parece a súa nai, moi calado está. Bueno, eu sei que a xente da casa está desexando cociñar, así que a ver que nos trae Mari, de Boi Morto. Ola, son Mari de Boi Morto e vos a decir como fago a ensalada César, que consta de unha peituga de polo á plancha, unha leituga, salsa César. Faise con 2 cucharadas de mayonesa, unha de mostaza e unha de queixo parmesano rallado. Remésese todo e incorpórasele a peituga e a leituga, ben troceados. Cortouse, non? Pasou ya algo a Mari. Mari. Mari, Fai unha ensalada César. Claro. cortouse así, de repente. No, é así. Así era o vídeo. Sí. É así, sí, xa. Gústame que os vídeos sexen así. Porque implica que a xente traballa para vir ao programa, entendes? Que prepara os seus vídeos. A veces quedan así cortados, pero a nós eso é o que nos gusta. Pero ese é... Ese é o directo. O segundo vai a salir ben. Natural, é así. Bueno, Mari de Boi Morto que propoñía unha ensalada César, un clasicazo, polo menos de aeroportos, verdad? De ir comer rápido. No, é unha das ensaladas máis vendidas no mundo. Home, claro, claro. Está boísima. É prima irmá do Sandwich Club. De Sandwich Club. Sempre está. O Sandwich Club é a ensalada César. Ves? Sempre en todos os sitios. Ti eres moito home de gasolinera, verdad? Sí, Por facer moitos kilómetros. E do hotel. Eso é un clasicazo. servicio de habitacións. Un servicio de habitación. Bueno, pois para toda a xente da casa que teña que preparar unha ensalada rapidiña para levar ao traballo, se temos 2 propostas que nos van dicir aquí os cociñeiros, Xulio. Pois vamos facer unha ensalada César. No. Sí. E Begoña? Tamén. A mellor que a de Julio. Van ser 2 ensaladas César. Polo tanto, xe creo que imos ter o momento pique, non? O momento de ver cal das 2 ensaladas é a mellor. No, No, é a miña. vai ser a miña. Vale, a túa que vai levar? Pois vai levar unha salsa César tradicional, unha leituga romana tradicional, Bueno. unha peituga de polo tradicional e pan. O sea que eso, tradicional, tamén dicindo a directora, ten razón que tradicional é un cocido, non unha ensalada César. Bueno, escoita, ensalada César. Ti sabes que a ensalada César é o plato mexicán máis vendido do mundo? Pero tradicional noso non. Pero bueno, pero... Tradicional do mundo. Estou che dando unha curiosidade. Tradicional do mundo. Curioso como a túa camisa. Unha curiosidade. Mira, xa está. Que vas facer ti, Begoña? Eu vou fazer unha ensalada César un pouco mellor que a de Xulio, eso é evidente. Un pouco mellor. Nada, vou usar... Eso é evidente, di. Vou usar, por exemplo, eu vou fazer un polo crocante, vale, porque quede así esa parte cruxentiña con máis grasa, con máis cunha salsa así. A ver, Xulio, vai facer unha ensalada que o único que ten lixir da ensalada é leituga. Porque o resto... A ver, é unha ensalada potente para coller forzas. Vale, a ti moita falta non che fai porque do traballo non te mata. No, a verdade Pero hai que non. xente que ao mellor lle fai falta. E é unha ensalada, a min das que máis me gusta, Para super traballarme rica. un bistec. Bueno, mira, imos alá. Señoras e señores, cociñamos ensalada César hoxe no Voltas co Prato. Marchamos con Xulio Mato. Veña, imos aló. A ver, Bueno. don Mato. Vamos a ver. Don Cañotas, mira. está. Vou empezar pola salsa, vale? O sea, vas a entrar polo final, como quen di. Pola archicoñecida salsa... César. Salsa César. César. Que leva allo, un poquinho de tomiño, un poquinho de salsa Perrins, desta Worcestershire, Sí. un poquinho de mostaza, un poquinho de limón, ovo, parmesán relado e anchoa. Como era o nome? A salsa de que? Worcestershire. Outra vez, dillo aquí para os que pronuncian. Worcestershire. Eso, de onde é?
de Worcester. onde Eu que está? sei de onde é. É unha salsa que se popularizou que é moi característica. O allo vexo que non é un allo normal, Vale, non? o allo é un allo que eu asei. Vale, durante asache. 35 minutos, entón temos ahora... Salenche Salenlle, os dentes. Claro, salen os dentes así como se fora unha pasta. Ostras, si, xo fixemos moitas veces aquí. Mira, Que ves? rico. Sabe como unha Podo? pasta. Podo? Sí, no, queda moito máis suave. E solta un... O aroma de... que Claro, rico, o queda aroma de moito allo máis que suave solta, moi rico. e quitámoslle o bravío que ten o allo cru. Entón vamos a botar. Sí, pero media normalmente cabeza- na ensalada César é allo cru, non? É allo cru, pero Vale. bueno, vamos a suavizar un pouquiño, Perfecto. porque xa as dúas cousas máis potentes que ten a ensalada César é o allo e a anchoa, entón vámoslo Vale. xuntar e vamos a facer unha pastita, así con mortero. Despois botaremos o ovo, botaremos un poquinho de especia, a mostaza, bueno, todo o que che dixen. Vamos a recordar a xente un poquinho que é o que leva Mira. a salsa César, porque leva ese allo que é allo asado, pero normalmente é un allo cru. Eso é. Leva tamén as anchoas, As anchoas. leva a salsa perrins, Eso é. leva mostaza, leva ovo, Moi ben. un pouco de limón leva, ou non? Un poquinho de limón, Un pouco de de limón. zume- de E zume que de isto limón. que tes aquí? Eso é tomiño, que eu teño vale. mesturado, pero para darle un toque así diferente, cunha poquinha de cebola seca. Bueno, pois esta é unha salsa que é un pouco estilo tamén Xulio Mato, non? Bueno, pero É unha parte da salsa básica. Sin escaparnos moito da original. eh? Bueno, pois xente da casa, xa sabedes que nos podedes chamar 664-483419, o teléfono da Voltas co Prato, así que nos podedes contar que tipo de salsa facedes vos para a ensalada. Non ten por que ser a ensalada César, a que queirades. Comedes moita ensalada, sí ou non? E recordade que, como sempre, repartimos cartiños. 50 primeiro. E 50 despois. Moi ben, teño un malladísimo. Begoña, que vas aquí? Nada, estou observando esta salsa que vai tardar 20 minutos en facer. No, A ver se lle monta. Xa verás como monta. Sí, pero sí Ven que... conmigo, veña. Vale, acabas de escoitar. Coño, me dá mal e dime, vente conmigo, veña. Vente conmigo, veña, vou. Veña. Porque con morteiro, deixe aí, A ver, deixe aí. No, eu sei. Conteme que vas facer ti. Empezamos ben, a ensalada empeza ben. Fritindo uns filetes empanaos. Claro, é como, Aí é como é. Para a praia. Aí está. Para a Vai praia. á praia. Isto que é pan, un bo pan, Un bo pan, Da túa zona, e xa está. e xa está. Xa faz un bocata. Xa faz un bocata, como Deus manda. Mira, vou a pelar un tomate, un corazón de boi, vale, que vou acompañar a ensaladiña. Vale. E, ben, ves que estou freindo as peitugas de polo. Van empanadas, un empanado sinxelo, sin máis. Fariña, huevo e pan relado. É pan relado. Acordaste, non? Fariña, ovo pan relado, fariña, ovo pan relado. Moi Ese é o ben. rebozado clásico de toda a vida, Moi é ben, o moi rebozado tamén de Begoña Vázquez. E vou acompañalo tamén con uns costronciños de pan de molde. Vale, se vas coller o pan de molde, quitaslle Sí. as cortezas e despois valo intento que trocear e Sí. fritilo, non? Un Sí. pouquiño. Vale, vale, Exacto, vale. para que Moi lle ben, esa moi parte ben. crujiente tamén. A idea gusta. Me vas a aproveitar aceite ou non? Ou valo pasar sin fritir? Quero Sin dicir, fritir, vou no pasar aí na Como sartén. si fora a plancha, non? Como se fora un pouquiño a plancha, Vale, pero sí vale, que lle vou usar un pouquiño de Un pelín de aceite. aceite, sí. Vale, está E vou a ben. poñerlle tamén un trociño de panceta, que tamén... Por se a ensalada era moi sana, Pero que leva. por se a ensalada era moi sana, vamos lle botar un filete empanado, panceta, pan de molde. É o que leva a ensalada César. Moi ben, sí, sí. É unha ensalada enerxética. A ti é para traballar. Pero que decir? Pero vamos a ver. Ensalada enerxética, quero dicir, é un pouco daquela Hai maneira, ensaladas non? de moito tipo. Esta, por exemplo, é unha ensalada templadiña. Unha parte vai medio templada, que vai ir o polo e a outra vai fría, panceta, non? e a outra parte que a parte da leituga e do tomate que vai ir máis... Oi, que rápido se fresca. fai o touciño entrefebrado, porque tiñas o aceite moi quente. Xa o tiña templadiño, sí. É que rápido se fai, Claro, para que Además, quede xúntase todo, de crujientiño. repente, parecía moitísimo, verdad? É unha Pero cousa non é tanto, moi curiosa, pero parece que ao final non é Ahora hai tanto. que ter cuidado que empeza a saltar. Pois vamos chamar a nosa convidada de hoxe a ver se non lle salta ela o aceite, que teño medo de queimarme eu, e chamamos a Mari de Boimorto, por favor, que pase. Hola. Hola, Mari. Hola, chicos. Casi ¿Qué tal? veciña, Hola. casi veciña. Oh, Casi pero- veciña queda... Pero muy cercana. Moi preto, cerca- Moi Oh, preto. pues- Casi podo ir andando o Boimorto, Pero, vas a no te cansas. Bueno, eu cánsome moi fácil. ¿Qué te Mari. vas a cansar? Bueno, Con un filetiño de estos, nada. Si con ensaladas de Begoña, vas andando onde sexa. Vamos a ver o que fai aquí o noso queridísimo Xulio. Tira para diante. Ay, Julio. Arriba Moi de boas, ¿Qué mira. tal, Julio? Pues mira, eu estou ligando xa a miña salsiña, guai. que Begoña non daba un peso por ela. Pero, a verdad... Pero está Qué bien. ligando. Tengo una pintaza ¿Ves? Ainda buenísima. sigue casals. Xa está, xa está.
Acaba de vir a dicir Está inventando máis. Está inventando, ai, Dios mío. Bueno, Sobre pois a mira, marcha. é unha salsiña César como a facía o seu inventor. Sí. Non como a fai Begoña. Quen era o seu inventor? Pois mira, César, no. eran dous irmáns, En serio? de verdad, que un vivía en San Diego, en Estados Unidos, e outro vivía en Tijuana, ou en México. Bueno, Non pensei que tiña historia. eu tampouco, Sí. Está me Entón, deixando... un deles era cociñeiro de hotel César Palace de Míralo. Vale, vale. como se chama, mira. de San Diego, e ali había unha base naval. Sí. O sea, unha base aérea, perdón, estadounidense. Entón, el facía esa ensalada, a xente gustaba e os pilotos iban a comer a ensalada do César. Amigo, por iso lle quedou o nome. E por iso lle quedou o nombre. Ves? Increíble, Entón, con eso xa increíble. temos un mini punto. Damoslle un mini punto, damoslle un mini Sí. punto. Veña, damoslle un Eu mini creo que punto a Xulio llevamos- Mato. Mira, Por saber de esta- historia máis. gastronómica. Esta Por saber de sería- historia Unha pintaza, Julio. ¿Ves? Ni batidora ni Salsiña. nada aí. Mano, Con camán, as anchoiñas, Genial. a mostaza, a salsa Worcester, botas as máis. especias vamos a botar agora, que antes non lles E botara. tamén anchoa lle bota. Un poquinho Sí, de sí, xa anchoa, picou antes, zume de xa limón machucou. Sí. e a xema dun ovo. Sí. Oh, que guai. Entón, xa estaría. A nosa salsiña xa a temos. Por un lado. Ui, E vale. agora, Ai, isto- esta oh. está. Mari, por ahora Xulio vai moi ben, Vai, bueno, viento en popa. Vai, Vamos, vai mangado, vamos que non vamos. Vamos, mira, Begoña, a ver como vai Begoña. Begoña tamén, bueno. ¿Qué Hola, tal? chica, que tal? A ver, arrímate para diante, para que te Vamos vexan na casa, Mari. arrimarnos. Mira, eu Sí, teño que aquí xa xa somos o poliño, pequechos. o poliño empanado, teño o bacon fritido. Ah, botarlle Depois, bacon. sí. Que guai. Ti fas polo empanado ou solamente o botas á plancha? Moita xente boteu á prancha e exacto. outra empanada. Sí, empanada exacto. para darlle ese toque cruxiente que queda na ensalada así mezclado ca leituga e co tomatiño, así, fai no máis suave. E o touciño Sí, mira. non cruxo o touciño, verdad? Eu Non sí que... trisca. Sí que Non trisca. Este trisca. É mellor la freva. É verdad, sí, un pouco de frega tamén, algo máis. Sí, algo é máis. mellor a frega. Unto para as filloas, non lle quero botar unto das filloas. Sí. No, se queres, só mellor da quer dicir. E agora anda co pan de molde, o que fixo Bueno, foi ahora ando cortalo en co pan de taquiños. molde para acompañar estaba mirando, a dijo, a ver ensalada. que Levo mon. uns costronciños de pan. Eu usei un pan ese mar suaviño para que non me tape moito o tema do queixo e da salsa que vou facer. Cando di Vale. máis suaviño, ela quer dicir Sí. que foi comprar ao súper. Sabes que non é pan de panadeiro. Iso é pan do súper, por iso di máis suaviño. Tiña que ser de panadeiro, sí. Bueno, cocíchelo o corazón de boi, o tomate, non? Corocino un pouquiño, Vale. e o que vou retirar cocíchelo. son as sementes, diño un escaldadiño, papelalo, para que quede peladinho. papelalo, sí, sí, Se sí, quede moito máis papelalo. suave. Vale, Pausa. vale. Voulle Pero retirar eso sí que todas se as vai a sementes. refriar para a ensalada, non? Sí, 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 Claro. isto refría. Sí. Claro. De feito, está frío xa. Ah, Por vale, dentro. vale. Solamente a para parte, escaldalo, sí, ¿no? solamente Sí. a parte da, Só para da pulpa, pelalo. solo para pelalo. Sí. Moi ben. Así Bueno, é. Eu tamén viño de familia de De que? cociñeiros. De cociñeiros tamén? Pero miña nai estuvo en Alfredo todavía. Toda a vida de cociñeiro. Ai, lojo. Me cago. Qué maravilla. Mari, Aprendeu pois alí, eh? teño que preguntar, Mari, cal das Dime. dúas receitas che gusta máis antes de sentar? Ai, ese é o problema máis grande. Ah, xa. Pero xa as dúas son moi boas. Xa. Son moi comibles. Moi comibles, di. Son moi comibles. Moi apetecibles. Vale, vale, vale. A de Julio e a de Bego A de Begoña. tamén. Sí, sí. Non te molles, entón. Vamos, que non, que agora non chove nada. Bueno, por nada, pois entón, para a zona de sufrider, séntate ali, por Vamos favor. allá. Un aplauso para Ay, Mari Julio, Boimorto, que está con genial. nós con a volta do prato, maravillosa ela. E ven dun lugar veciño, Xulio, que? Isto aquí... Isto vai, mira como vai. Mira, mira, mira. Van as peitúas sin filetear, xa pum, Claro, malteiras. sal pimentar, así, para que quede máis jugosiña. Ah, amigo. Entón, como temos tempo ainda, que ainda nos queda programa, vamos a marcar por todos os lados, despois filetearémola e dámoslle simplemente un golpiño, para que teña boa costra por fora, vale? Moi ben, vamos falar coa xente da casa. Temos por aí a Mercedes. Mercedes da Estrada, que tal? Boa tarde. Hola, boas tardes. Como estás? Ben, ben. A ver, contanos, ti eres de comer ensaladas ou pasas? Sí, sí, que me gusta moito a ensalada, sí. Oi, ti plantas na horta leitúa, tes horta? Non, non teño, non. Hai que ter horta, na estrada hai que ter horta. Pero vendena moi boa tamén. Ai, bueno, hai que comprar a xente que produce, tens razón. Sí, Oye, sí, sí. Mercedes, a ti gustache que lle metan así o polo na ensalada ou eres das que prefiro outras cousas? Bueno, podes meter moitas cousas, Home, si, pero mira, pai, un filete empanado. Sí. O Igual, filete igual. empanado. Bueno, pero pode estar rico igual. meterlle touciño entrefebrado tamén, meterlle aí a ensalada. Igual é unha ensalada. A ti non che gusta.
No, a min gustar gusta, Moura. Sí. O concepto de ensalada que temos todos na cabeza é dicir, no, vou comer algo sano hoxe. Sí. Ou algo que non teña tanta carga calórica. De Que non repente... teñes... Eso. Eso. Bueno, tens que vir un día por aquí, Mercedes, cando queres, xa sabes que estás convidada, mandamos un bico grande, vale? Vale, moitas gracias. Un bico grande. Chao, Mercedes. Chao, gracias por chamar. Pásalo ben, venga. Chao, taloviña. Ai, alá por onde vayamos. Sexa nun aeroporto, centro comercial, hotel ou un país afastado, a ensalada César sempre está aí, eh? É unha aposta segura de alá onde vayamos porque sabemos que non decepciona. Unha mestura de leitugas, pan tornado, anchoas polo e queixo bañado cun adubo que, se temos sorte, é un deses pecados confesables que fai as nosas vidas moito máis felices. Pero, ollo, que tamén hai versións reguleiras que pouco teñen que ver coa receita orixinal, que naceu, por certo, como dicía Xulio, en Tijuana, México, en 1924. Sei que dous irmáns de orixe italiana tiñan ali un hotel-restaurante e con eles comezou todo. Sabemos que a orixinal non leva nin polo nin anchoa, pero agora hai versións para todos os gustos. Hoxe, anímovos a probar as nosas, que, como sempre, sabedes onde van estar. Nas nosas redes en @avoltascoprato pendurados. Que, por certo, seguídenos! Vamos con Begoña Vázquez. Seguídenos! Ves como tiña razón eu? Tiñas razón, Co de sí, sí. Tijuana? Sí. Pero quitou alguén a razón, Xulio. Non, pero bueno, pero gústame que me repetir que teño. Quiteille a razón. A ración sí, pero a razón quiteille. Non, ti quitaxe. A ración tampouco. Tampouco. Pero é que sempre se sinta atacado, eh? Está, Por mí sí. sempre se sinta atacado. Vou facer unha salsa máis rápida porque levo todo o programa aí batindo. Entón, A ver, salsa rápida de Begoña Vázquez para a súa ensalada César. Teño que ter cuidado cos amendoas, que vou botar un poquinho de amendoas. Que se torran, aí, que non? se van a asa. Queres que lle vai a... Ui, esas amendoas, Begoña. Xa está, están ben. Mira, medio allo. Vale, medio allo. Vamos lle botar como unos 150 mililitros de aceite. Vale. Mírame estas amendoas que non quero... Vamos lle cascar un ovo. Sustituible o ovo perfectamente por yogur. Vale, sí, en serio. Como yogur? De fresa. Yogur, pode botar en yogur. Que diste? No. Cousas miñas. Yogur de fresa, digo. Ten a gracia non sei en donde. Mira, media collerada de mostaza, pimenta negra, Vale. entre 4 e 5 anchoas, depende do grandes que sexan, vale? Aí, ti non escolles unha a unha, botas todas de golpe. Claro. Que se vexan aí, estás razón, a ver. E agora vamos a botar salsa inglesa, Vale. así, un pouquiño, e é unha salsa que leva sempre parmesano, vale? Ajá. Entón vamos a botar uns 80 gramos de parmesano, máis ou menos, un pouquiño máis. Depende do que máis che guste. Espera, a salsa leva parmesano, Sí. pero o que é despois por riba a leituga, o que é a ensalada... Tamén, rallaselle un pouquiño, sí. Vale. E vinagre de mazá. É iso que... É todo lixeireza, eh? Era todo unha salsa César. No, isto é operación... Señoras e señores, Pero tú que ensalada César comiches? os que queiran baixar ahora, como a min, para ir todo tipo fino, a praia, por favor, comed a ensalada de Begoña. Comed a ensalada de Begoña. Unha pouca. Unha pouca. Non tens por que comer un caldeiro. Non tes... Aí está. No. Está ben, filete empanado, touciño entrefebrado, parmesano para enterrar... Que César comiches? Unha ensalada mixta? Moi ben. No. Eso que... No, digo eu, mima. Mirade pa aí, Que salsa. Que salsa. Sabes o bo da salsa esta, que vai estar boa? Isto vai estar bo. Sin levantar Faz moito a moito ruido, batidora, xa casi está. Queres seguir un pouco máis facendo Sí, ruido? porfa. Sí, facendo 5 segundos. Veña, fai un pouco máis de ruido. Veña, aí está. Estará cortada, non? No, non está A cortado. ver, vamos a mirar se está Canche dera. cortada. Vamos a mirar se está cortada. Non está, non. Mano. No, tú non sabes nin que é unha salsa cortada. Mira. E ya tes, lista. Perfecto. Bueno, quedoulle ben a salsiña. A salsa que é verdad que ten un aspecto... Mira. No, traide aquí as dúas. Traide as dúas. Veña, Espera que che boto nun que se cacharro. vexen as dúas, que as vexen na casa. Vos poñe... Mira, a ver se os poden ver na casa. Mira, fixadevos, que cores tan distintas as dúas salsas, eh? Bueno, se ve tamén pola forza Mira. pola forza das... Tamén cambia a cor, por eso, por trituralo máis. Sempre blanquea, no o emulsionar, blanquea. Vale. As dúas teñen un aspecto maravilloso. Eu creo que van a estar moi ricas. Sí. Creo que van a estar moi boas. Ai, que ben ule. Cheira ben, non? Sí.
Claro, este é o problema que teñen estas cousas, que bo vai estar. Casi seguro. Sí. Sí. Así podes decir o de a ensalada César non engorda. No. Quen engorda... Eres tú. Aí está. Exactamente. Veña, que máis? Por nada, mira, unha ensalada leva leituga. Non me digas. Vale. Entón, eu decidime por uns cogollos, a min Unha mola moito. ensalada leva leituga, Sí, eh? aparte de todo isto, Sí, sí. ollo de leituga, vale? Despois de todo, acabas de descubrir que a ensalada de Begoña leva leituga. Sí. Entón vou deixar as partes así máis grandes para facer así como... Vou facer así como un centro. O que menos leva leituga. Mira que eres malo, eh? O que menos leva leituga. Vou deixar a Begoña aquí coa súa leituga, marchamos con Xulio Mato, porque creo que temos que repartir 50 euriños, Xulio. Bueno, pues hai que repartilos. No, digo eu, si queres repartímolos, eh? 25 para ti, 25 para mí. Veña, 25 para ti e 25 para mí. A ver, fixadevos nestes tomates, eh? Vedes os tomates que estaba picando aquí Xulio, védelos, que bonitos son, preciosos. Tomate? Pois, Que tomate? que tipo de tomate uxe Xulio para a súa ensalada? Digo eu. Dime. Tomate cereixa. Eso é. Moi ben, cañotas. Dime, Moi ben. moi ben. Por que poses a voz? Non sei. Tomate cereixa. Tomate cereixa. Tomate 664-483-419, chamada ao Voltas co Prato, 50 euriños en xogo, por favor. Queremos repartilos. E que Bueno, vas mira. facer co tomate? Tomate cereixa. Pois bueno fritir. Bueno fritir, despois de fritir estes Outro costros... sano. No, estes costros de pan. Outro sano. Bueno fritir, vou che dicir pa qué. Para separar a piel, e despois Xa. collelo pola piel e comer solo a Claro. a pulpa. Así. Claro, collelo. A túa ensalada vai levar ensalada, quero dicir, vai levar leituga. Mira, leituga romana, mira que leituga. No, vale. Claro. Porque o de Begoña... No, o de Begoña parece... E ti tamén o de fritir o pan, ela polo menos Home, pasou por qué? o sea, a plancha, pero ti... Claro, sí, sí. Pero Ti son en picatostes. aceite Son picatostes. a morrer. Son croutons. Jutón. Croutons de pan. Hai que fritilos. Para que queden crujientiños. Veña, Bueno, dígoche, dalle aí. mira a peituga como vai. Que doradiño. Está preciosa. Está super jugosiña que vai estar despois por dentro. No, a peituga, a verdade é que ten un aspecto moi chulo. A salsiña, os primeiros croutons os vou sacar. Sí. Moi ben, moi E ben. aquí, mira, nestes croutons ahora voulle botar estas especies que tiñamos antes Sí. e un poquinho de pementa. Deixesme repartir cartos. Venga, Sí. sí. Vamos alá, veña. Lolita de Pontevedra, que tal? Boa tarde. Boas tardes. Como estás? Moi ben. Que tempo tedes por aí en Pontevedra? Pois moi bo para ir á playa. bueno, pero oye, estás mellor vendo a Televisión de Galicia. Hombre, Eso non sempre. fallo. Eso Son moi fiel á Televisión de Galicia. Moitas gracias, Lolita. Mira unha cousiña, gustache ensalada a ti? Sí, Sí, cómela habitualmente ou non? eu son como o porquiño de San Antonio, vaime de todo. Comes absolutamente todo, sí. Como decía o colega meu, xa contei este. Churrasco, ensalada, decía, lo verde xo comeu o porco. Así que churrasco nada máis. Bueno, veña, por 50 euriños, que tipo de tomate usa Xulio na súa ensalada? Tomate cereixa. Moi ben, 50 euriños que van para Lolita, para Pontevedra. Moi ben. Oiches, Gracias. si eres como o porco e comes todo, tens que vir un día aquí probar, eh? Ai, xa vou, non te preocupes que logo vou. Vale, pois encantados de que veñas, un bico grande. Vale. Gracias. Hasta luego. Hasta loguiño. Chao. Vou con Begoña a ver como vai, pois estou un pouco preocupado pola súa ensalada que eu creo que é ensalada con un pouquiño de leituga. Mira, No. non é tan pouca. Bueno, a ver. Cañotas. Leva. Madre mía. Ahora o que lle vou facer é mezclarlle un pouquiño deste Mima. polo crujiente, así. Mima, o sea, o aspecto está moi chulo, verdad? Leo-me metendo con sí. ela todo o programa, pero eu comeríame esta ensalada. Comería a ensalada cos ollos pechados. Guau, Así. que pasada. Que pasada. Isto é unha maravilla, home. É unha ensalada, vamos. Vamos a deixar aquí a Begoña, mentras tanto vamos falar con Mari de Boimorto, que está sentada na nosa zona. Veña, vamos para alén. Vamos con Mari, que por aquí. Hola, Mari, como estás? Vou pasar. Mira, eu atraveso por aquí, atraveso todo. Sí, son hombre, así, sí, son estar así. estar na tua casa. Como no, estás? Que máis dá? Ben, Estás ben. Bueno, Moi ben. vaya que fixeches con ensalada César, eh? Ai, cala, que para gravalo salíame sempre ensalada de César. Ensalada de César. De César, veña, outra vez. E ti quitándolle de, me cago. Pero vamos, cando tiña xa ben, ala, saca algo outra vez. Oits, mas o vídeo quedou así, acabáchelo así, pum, a Pero cañón. sabes que pasou? Que? Porque sempre lle meto un rollo despois. Sí. E dixo a filla, ai, mami, ti sabes que na televisión non queda tempo. O sea que Quito, vouche cortar quito. un cacho. Cortoucho ela? Cortoume. Cortou, entón foi así, pum, Claro. cortado. O sea, que a culpa de que se cortara foi de túa filla, non túa. Claro, eu non sei. Como se chama a túa filla?
Chámase Sheila. Sheila, Sí. mandamos un bico. Sí, sí. Sheila, un bico moi grande, gracias por axudar a E mamá, a pero miña non lle nai corte o tamén. vídeo, Sheila. Non lle corte o vídeo, por favor. É que... Ai, Dios mío. Estás Así- preparada para probar? Sí, sí, todo o que sea comer, verdad? Como ahora, señora de Pontevedra, non como Lolita, que decía, eu Tamén. como de todo. Bueno, No, pois nun pero par de minutos ten unha chámate. pintaza, Vale? para que isto xa sabes que é a garantía total, desto todo. Isto vai ser espectacular. Son Chámate nun par de minutos, vale? Vale, nos vemos. Un aplauso que está con nós hoxe aquí. Ven de Boimorto, un aplauso para ela. Gracias. Veña. Ai. Xulio Mato facendo unha ensalada César. Begoña Vázquez facendo outra ensalada César. Oxe, no voltas co prato. A cousa está Mira, apretada. Quen esa- fará a mellor ensalada? Ensalada César, mira. Madre mía. Leitúa romana. Os cotrós de pan, vale? Por... Eu fago así enteira, Está- porque é para coller camán, eh? Pero Cómese camán. que van ser barcos de ensalades. Claro, esto cóllelo así, claro, e te lo comes. Sí, sí, sí. Non necesitamos Fixádevos, cubiertos, por non favor, necesitamos nada. quero que a xente vexa o que Xulio entende por unha ensalada. Esta é unha ensalada César de verdad, eh? No, no. O aspecto é moi bo, eh? Cañotas, hai que viaxar un pouco máis. Sí, sí. Non solo haber conciertos, nin nada, hai que viaxar e comer. No, no, si eu viaxo para comer, non para outra cousa. É para o único que Vale, mira. viaxo. Vale. pan, unhas Botaches, rasquiñas. son como canónigos, non? O... Sí, un mezclun de... Sí, un Ahora mezclun. un poquinho de este queixo. Oh. Oh, dasme un alasquiño. Sí. A ver. Además este é da túa terra, eh? Ah. Oh, que rico. Fixadevos as dúas ensaladas. Vale, mira, vamos a Que poñer aspecto ahora tan bonito as dúas, eh? Oh, estes que pasada. tomatiños que lle demos unha pasada pola... Ensalada fritada. César de Xulio contra ensalada César de Begoña, eh? Perdón, que decías que te cortei? Os tomatiños que fretimos Moi tamén os poñemos, que mira que corteñen. Boa. E agora, o polo, como ves, simplemente o cortei agora para enseñarcho, está Ostras. jugosiño. e Bueno, vou bueno, mezclando. bueno. E agora simplemente teño que poñer a salsa por riba e estaría. Bueno, como está isto, eh? Que bo aspecto ten isto, eu creo que chegou o momento de que veña a probar a nosa convidada, así que, por favor, que se levante Mari de Boimorto, un aplauso para ela. Ven por aquí, Mari. Vamos, pues. Ay, madre ¿Cómo mía. estás? Estou ¿Estás genial. preparada? Por dijo, jolín, os dous, é unha pena. Como que é unha pena? o qué? Deixar un. Hai que poñer os dous. Que ti vas comer os dous? Os dous ganadores. No, no, no. Eso non pode ser porque está un Hombre. concurso. Podías acoplar os dous. Ti queres As levar dúas un comida. tupper? Queres levar un tupper? Sí, levamos tapes os que queira. Eu douche un tupper co que sobre. Queres? Co que son. Sí, Sí, vamos. co que sobre, di, non vai sobrar nada, vente Por comigo. eso. Non vai sobrar nada. Sí, se pasa, sobra. pasa. Ponte aquí, anda, ponte aquí, Ai, ponte aquí. Bego Ponte aquí. tamén, Ponte aquí. jolín. Ai, Mari de Boimorto. No, eso sí concordamos. Mari de Boimorto, Ai. cando queira pode Aquí tamén comezar comemos ben, a eh. probar. Voy a Veña. ayudar aquí, pues senón... Dalle aí. Juliño, pero... Pois veña, mientras tanto vamos a repartir Poquito, cartiños. eh. Que tipo de leituga usa Begoña na súa ensalada, Begoña? Cogollo. Ollo de leituga. Ollo de leituga. Ollo de En leituga. galego, ollo de leituga. Sí, ollo de leituga. Gracias, Que Julio. tipo de leituga usa Begoña na súa ensalada? Ollo de leituga. Ollo da leituga. 664-483-419 e xa Este está pan, entrando non? unha chamada. Veña, creo que imos a Lugo. Javier, que tal? Boa tarde. Hola, Fran e compañía, moi boa tarde. Que Como tal? estás? Como estades? Ah, como estás ti? Pois ben, aquí intentando refrescarme nesta tarde de calor, Xa. con esta ensalada e facéndose a boca auga. Sí, bueno, además que en Lugo tamén ten que estar dándolle duro, non? Sí, bastante calor. Bueno, A salsa pois veña, vamos chocoa. alá, por 50 Ainda eurillos. que Que hai unha tipo? nube, pero bueno, Xa, no, sí, é que se certo. agradece tamén. Imos alá, que tipo de leituga usa Begoña na súa ensalada? Pois ollo de leituga. Moi ben, 50 eurillos que marchan para Lugo, para Javier. Javier, un bico grande. Unha aperta Chao, chao. forte para todos e moitas grazas polo programa. Gracias a ti por chamar e por vernos. Moitas grazas. Chao, chao. Hasta logo. Ata logo, un saúdo. Bueno, imos alá, Mari. Temos que dar paso aos da hora galega, así que Mari de Boimorto, despois de probar as dúas ensaladas, quen gaña a voltas co prato do día de hoxe? Ai, que difícil. Ah, xa. Lo siento por lo que queda, por el que queda. Pero... Bego. Begoña Vázquez volve gañar, está arrasando Begoña.